Acompañado pola directora xeral de Xuventude e o delegado da Xunta en Pontevedra, o conselleiro de Política Social visitou esta mañá o albergue xuvenil das Sinas en Vilanova e aproveitou para renovar co alcalde da localidade, Gonzalo Durán, o convenio que une a ambas entidades. As instalacións públicas son instalacións que temos que saber compartir, sobre todo sabelas compartir para beneficiar os nosos veciños. Está xa acreditado despois dun ano de relación que compartir esta magnífica instalación, unha das mellores que temos en Galicia, Xunta de Galicia, é beneficioso para a xuventude de Galicia e, por suposto, para a xuventude de Vilanova. A partir de mediados de xuño e ata mediados de setembro, uns 600 rapaces e rapazas pasarán por estas instalacións para gozar dos campamentos de verán, un espazo que, ademais de ter o seu uso durante a temporada estival, conta con actividades durante todo o ano, algo que queda garantido coa renovación deste acordo. Con esta prórroga deste acuerdo anual, poder hacer un proyecto para el próximo invierno más completo. Esperamos que haya más actividades de las que hay pero bueno, ya con lo que hubo este año nos damos por conforme, porque la Escuela de Arte, la hemos visitado con la prensa en alguna ocasión, ha sido un éxito y está con unas actividades de buen nivel. Ante as preguntas da prensa, o alcalde e o conselleiro reafirmaron tamén a intención de sacar adiante o proxecto de ampliación do Club de Xubilados para convertelo nun centro social. Ya el local que se compró con ayuda de la consellería, y este año pues estamos pendientes de firmar un convenio, como dijo ahora el consellleiro, para ampliar lo que es el club de jubilados y que tenga otro tipo de uso, que no sea, por decirlo de una forma, que no sea una cafetería, que pueda tener cursos, que pueda tener otro tipo de actividades y otro tipo de aprovechamientos, y que permita a la gente válida, los que no están impedidos, tener un lugar donde reunirse y pasar todo el día y socializar, digamos, ¿no? Durán afirma que xa contan co local para esta ampliación e asegura que agardan comezar as obras despois do verán.